Se hicieron 2 pagos de 45.000 cada uno. ¿A quién se lo entregó? Me estaban esperando nada más salir del ascensor. Había una persona, era un señor en la segunda planta, y me dijo y se lo di. Así relata a empresaria Carmen Pano como entregou 90.000 euros na sede do PSOE en Ferraz. Declarouno esta mañá no Tribunal Supremo, onde se está xulgando o exministro Ábalos, o seu asesor Koldo García e o presunto comisionista Víctor de Aldama. Carmen Pano di que lle entregou a Víctor de Aldama uns 600.000 euros. A cambio, el tiña que usar os seus contactos no goberno para conseguirlle unha licenza de hidrocarburos a outro empresario, a Claudio Rivas. Os cartos leváballos en bolsas á súa oficina, pero en 2 ocasións Aldama díxolle isto. Que si le hago el favor de llevarlo a Ferraz. Asegura que levou a sede do PSOE 90.000 euros. En billetes de 50 e alguno de 100. Metidos nunha bolsa de plástico dentro doutra de cartón. Confirmou no amigo que a levou na segunda ocasión. Se transparenta. E había tacos de billetes. Pero, segundo Pano, a José Luis Ábalos non lle chegaba co diñeiro. Todo va muy bien, pero que el señor ministro quiere una casa. Así que a trama comprou unha casa en Cádiz que lle alugou a Ábalos. Como acabou cesado e o empresario aínda non conseguira a licenza, finalmente desafiuzou do inmoble o ministro. Tamén declarou nesta xornada a filla de Carmen Pano, que foi moza de Víctor de Aldama moitos anos. Entre eles falaron de máis bolsas con cartos. Van Koldo y él a recoger una bolsa a casa del dueño de Air Europa. Segundo Aldama, o dono de Air Europa, Juan José Hidalgo, pagou 500.000 euros polo rescate estatal da aeroliña. E o empresario Julio Martínez, que está investigado polo rescate da aeroliña Plus Ultra, negouse a declarar na Comisión de Investigación do Senado. El aludiu á súa situación de baixa médica. Nunca me he negado a comparecer, pero en el momento en que mi estado de salud me lo hiciera más conveniente. Todo ello unido a que me encuentro en situación de investigado en una causa sometida a secreto de actuaciones. Me lleva a acogerme a mi derecho a no contestar a las preguntas de sus señorías. Xuízo en París. A Josu Ternera, o exdirixente da ETA, nun sumario por suposta implicación na banda terrorista entre os anos 2002 e 2005. É o último caso que ten aberto en Francia e que condiciona a súa entrega a España, para así responder ás 2 euroordes españolas que foron aceptadas pola xustiza francesa. A causa suspenderase en outubro a petición do seu abogado por razóns de saúde. Agora ten 75 anos. En Vilalba, a alcaldesa do PSOE perdeu a moción de confianza vinculada aos presupostos, así que agora os grupos teñen un mes para presentar unha alternativa de goberno. Se non o fan, ao rematar ese prazo, as contas municipais para este ano quedan automáticamente aprobadas. Porque os campos siguen abertos 2 meses vindo peruanos de Vigo, marroquíes de Bueu, el outro del outro lado e todo el mundo... Non é unha coña, porque vai ao barco das 9:30 da mañán e mira o lote de chavales que veñen coas botas de tacos de aluminio na man. A ver, Geno, pues di un lote de chavales, que te vamos a entender igual. Pois despois destas palabras, o concelleiro de Deportes de Cangas pide perdón. Acusou peruanos e marroquíes de estragar uns campos de fútbol públicos na vila. Foi nun pleno municipal cando se falaba da xestión desas instalacións. Como se escoita ao final do vídeo, a alcaldesa, a nacionalista Araceli Gestido, pidelle que utilice outra expresión. O concelleiro do Grupo Socialista publicou un comunicado en que pide desculpas, di que foron palabras totalmente desafortunadas e que o mal comportamento das instalacións deportivas non ten ningunha relación coa orixe dos usuarios. Máis cousas, xa coñecemos a cifra que se vai destinar para a atracción de novas rutas aéreas nos 3 aeroportos galegos, para atraer novas rutas. Van ser 100.000 euros por voo que a Xunta destinará á promoción turística da nosa comunidade. Nun momento de cambios no sistema aeroportuario, o Goberno galego avanza a súa proposta para atraer novas rutas á nosa comunidade.
Cada voo novo que se consiga en calquera dos 3 aeroportos galegos, a Xunta de Galicia vai a dispoñer de 100.000 euros para consolidar ese voo ou ese destino, non? Eses 100.000 euros se van a gastar en promoción, ese destino en concreto. O obxectivo é conseguir polo menos 2 novas rutas por aeroporto e abrir a posibilidade de ampliar a colaboración aos concellos de Santiago, Vigo e A Coruña e tamén as deputacións provinciais para asegurar unhas rutas estables. Os empresarios din que é un cambio importante para avanzar na conectividade dos aeroportos. As cidades galegas debemos estar relativamente cerca conectadas e con calquer hub europeo ou internacional, non? Porque senón estamos perdendo competitividade e mobilidade aos galegos e as empresas galegas. Un punto de partida co que o sector hostaleiro de Santiago chama a superar localismos. Valoramos a valentía e o deber da Xunta de liderar este proceso de coordinación do sistema aeroportuario galego. Os 3 aeroportos galegos rexistraron o pasado ano máis de 5,5 millóns de viaxeiros, case un 7% menos respecto do ano anterior. Os expertos en turismo ven a España como un refuxio este verán e prevén que o sector creza máis do 2,5%. No caso de Galicia, o incremento elevase a case un 5%. A estas alturas, de feito, xa hai moitísimas reservas feitas. O mes forte vai ser agosto e moitos están, ademais, atraídos pola eclipse. Galicia afiánzase como destino seguro. Aquí chegarán unha parte deses viaxeiros desviados de Oriente Medio e a súa área de influencia. Esperemos de que si é que veñen a España, pois que parte desa tarta tamén lle toque a Galicia. As previsións é que na nosa comunidade o turismo medre un 4,8% e xa se nota nas reservas. O mes de agosto, podemos decir que hai xa casi un 50% das reservas no mes de agosto. Este ano, precisamente, un dos atractivos será a eclipse de agosto, que será totalmente visible desde a nosa comunidade. Galicia es un destino que siempre está arriba, también por la cantidad de destinos y de variedades que tenemos aquí. O conflicto en Oriente Medio pode complicar os desplazamentos, pero xa se buscan solucións. Las compañías están dando otras alternativas y vienen mediante otros aeropuertos y al final llegan igualmente a destino. O turismo subirá non só cos de fora, tamén cos de aquí, que viaxarán menos ao exterior. Pero non ir, non buscar problemas onde non os hai. Que pode ser, ademais, dentro de Galicia, moitísimo mellor, que temos uns lugares extraordinarios para visitar aquí, sin necesidade de irse fora. É iso, é intranquilidade. Aínda que preocupa a suba do prezo dos custos, sobre todo do gasóleo, España será destino refuxio e prevese que a actividade turística medrará máis dun 2%. En Oriente Próximo, a tregua cada vez é máis frágil. Pakistán prepárase para acoller as negociacións entre Irán e os Estados Unidos, pero ao mesmo tempo denuncian a escalada de bombardeos de Israel sobre o Líbano. Irán, como represalia, pecha de novo o Estreito de Hormuz e Donald Trump advirte que vai manter despregadas unidades do exército preto de Irán para que se cumpran os acordos. De non facelo, di o mandatario estadounidense, lanzará unha ofensiva máis grande e aínda máis forte. E, entre tanto, Francia anuncia que vai duplicar o seu gasto militar para afrontar unha hipotética guerra e estar mellor preparados. A medida contempla aumentar o investimento en defensa ata os 36.000 millóns de euros de aquí a 2030. Esa modificación ten que ser debatida e votada na Asamblea Nacional e no Senado nos próximos meses. Cambiamos de asunto. O sector da conserva busca mercados para novos produtos que de momento non acaban de convencer os consumidores. A inmensa maioría das conservas que se producen en España seguen sendo de atún. Pola contra, preparacións innovadoras de alto valor non teñen unha aceptación demasiado alta. Non todo peixe é atún, tampouco no supermercado, pero os datos din que na conserva somos conservadores. A inmensa maioría das conservas que se producen en España son de atún, o 74% do volume total. Conservadora, más que atún, ventresca, que es lo más caro. Pero bueno, sí, yo soy conservadora, creo que sí. Eu fago o mesmo, tamén eu como moito compro atún o natural e pouco máis. Yo tamén. Normalmente sí, de conserva, lo de siempre, no innovo. Pola contra, algúns produtos de máis valor apenas se venden. O polvo representa só un 0,18 do mercado da conserva. As navallas, menos só o 0,09. Estamos viendo que el consumidor suele ir a lo que más conoce
y pues conservas innovadoras, por ejemplo conservas de bacalao, que son espectaculares, pues no están teniendo ese comportamiento tan favorable. Pois a min gustame probar cousas novas en conservas. Pois hai distintos tipos de peixe que ten moito omega 3, como agora o salmón. Sardinas, mejillones, atún tamén de vez en cuando, es lo menos. Porque aínda que o atún segue mandando, os produtos que máis avanzan son outros clásicos, a sardiña e o mexillón. Elevamos conservas ao 98% dos fogares españois. E a xestión forestal e o futuro mineiro están centrando o debate en Muxía entre os expertos do Foro Económico que debaten os retos de Galicia nestes sectores nos próximos anos. Buscan fórmulas para mellorar a xestión dos incendios forestais e tamén queren abordar retos empresariais como eses novos proxectos mineiros que se están impulsando dende Bruxelas. A inestabilidade internacional que vivimos notase na nosa factura da luz. Vexan, por exemplo, como flutúan os prezos da tarifa regulada nesta mesma xornada. A hora máis cara foi entre as 7 e as 8 da mañá. Nesa hora chegou case os 130 euros megawatt. Pola contra, dende as 11 ata 6 da tarde, pois esa é a franxa máis barata, a franxa en que está nos 0 euros a factura. De media, este xoves a electricidade págase a uns 53 euros megawatt hora. Son 10 menos ca onte. Este que vemos é o primeiro coche eléctrico que fabrica SEAT na fábrica de Martorell, Barcelona. Hoxe fixeron a presentación mundial e estará no mercado este verán dende uns 26.000 euros. Xa sabemos todos que o coche eléctrico está aquí para quedar, pero con todo a súa implantación segue a ser moi lenta por diversos factores. Os motores de combustión seguen á cabeza entre os condutores. Nuria. Sí, Marta, porque os coches tradicionais, tanto diésel como a gasolina, seguen representando a inmensa maioría do parque automobilístico galego, pero é certo que avanza a electrificación, de feito, xa se venden, xa saen dos concesionarios e se matriculan máis coches electrificados, tanto híbridos como 100% eléctricos, que diésel, que está en claro retroceso. Os máis buscados, os híbridos non enchufables, véndense de media uns 40 cada día. Cos coches en Galicia pasa un pouco como co tópico da escaleira. Os eléctricos levan moitos anos xa no mercado, pero con prestacións ata aí pouco inferiores e prezos máis altos que os de combustión. La verdad los detesto. Yo esas cosas que el coche no suene cuando estás cruzando una calle o de noche, que no tienen las luces prendidas o llegan sin sonido, no. Yo soy vieja escuela. Por iso os galegos mercan sobre todo coches híbridos que alternan o uso do motor eléctrico co convencional cando é preciso. E a xente ve que están funcionando de maneira positiva e ve que tamén o prezo a hora de recargalos pois é moito máis barato que ir ao surtidor. Yo con el coche híbrido, el Toyota, estoy bastante contento. La verdad que lo noto muchísimo en cuanto a consumo. La verdad bastante bien, yo no tengo ningún tipo de quejas. A ver, no puedo decirte eléctrico al 100% porque nunca he estado con uno. Entre xaneiro e outubro do ano pasado vendéronse o dobre de híbridos que de diésel, uns 40 diarios na comunidade. As marcas tradicionais saíulles competencia en Asia, onde se abaratan os prezos. As garantías non son as mesmas, que nós, por exemplo, temos 10 anos de garantía 1 millón de kilómetros, as marcas asiáticas son 7 anos ou 250.000 kilómetros. Creo que falta rede, efectivamente, creo que falta que cubran todo o ámbito de usuarios que o necesitan. Hai apenas unha semana, a concesionaria da AP9 anunciaba a instalación dun corredor de electrolineiras ultrarrápidas no eixo atlántico entre Ferrol e Tui, 7 estacións de servizo con 74 puntos de carga. Atopar praza para aparcar no centro das cidades é unha misión ás veces imposible. Coa intención de dar unha alternativa, un mozo de Pontevedra creou unha aplicación que funciona algo así como un Airbnb para os coches. Os propietarios poden ofertar a súa praza de garaxe en alugueiro por horas, por días ou por meses. Entre os estacionamentos disuasorios públicos e os aparcadoiros privados, Pontevedra conta con 6.000 prazas. Aínda así, hai zonas tensionadas en que é moi complicado atopar un sitio axiña e ben situado. Un problema ao que Alejandro se enfronta a diario. Ti ves aquí un día a 7, 8 da tarde e, xa podes ter o depósito cheo para dar voltas por todo Pontevedra.
E procurando unha solución, creou unha aplicación a través da cal os propietarios de prazas de garaxe poidan alugalas durante o tempo que non a utilizan. Seguro que hai algunha persoa que me alquilaba por tempo limitado, unha hora, un día ou así, mentre vai a traballar, para sacarlle un rendemento tamén á praza, mentre está vacía. O dono da praza pon o prezo e a disponibilidade. O sistema funciona como as webs de alugueiro de vivendas turísticas. Unha hora, 2 horas, un día, 2 días, meses, unha semana. Deixar o candado ao lado da porta cun código que se desbloquee automáticamente o código na aplicación unha vez que pagas e o conductor che acepta. Unha alternativa aos sufridos condutores, cada un coas súas necesidades. Igual que un parking, no, porque los parking los encuentras fáciles. Si es un poco más económico y rentable, sí. Si le toca trabajar en la zona, más que todo, le vendría mejor a ese. Pero yo como vengo un momento, unas 2 horas y ya está, me voy. Tengo que mirar esto tamén da aplicación porque xa casi me interesa. O promotor conta con ampliar a oferta no verán a zonas de grande afluencia turística. Os médicos manteñen a folga para a última semana deste mes. Rexeitan o mediador que propón o Ministerio. A ministra Mónica García acusa aos sindicatos de bloquear a negociación. Ese mediador era a plataforma de organizacións de pacientes. Os sindicatos rexeitano por non ser unha decisión consensuada e porque tampouco cumpre os requisitos exixibles neste conflito laboral. Chegado a este punto, parece que o Ministerio de Sanidade encontrase moi cómodo nesta situación, unha situación que está tendo un gran impacto asistencial nas comunidades autónomas, por exemplo, no que é Galicia, a suspensión de máis de 200.000 actos asistenciales. Dentro do Ministerio aseguran que está a porta aberta para reiniciar as negociacións, pero denuncian a postura de bloqueo dos sindicatos e acúsanos de estar lonxe das reivindicacións dos profesionais. Esta desconexión que están teniendo los sindicatos no se corresponde con las legítimas reivindicaciones y los malestares de los profesionales. Aún así, a pesar de esto, a pesar del bloqueo y a pesar del desplante de ayer, nosotros vamos a seguir insistiendo. Les hemos convocado nuevamente el lunes. A seguinte folga está prevista do 27 ao 30 deste mes. E o Goberno vai recorrer ante o Constitucional o plan que anunciou o presidente da Xunta para reforzar o control das baixas laborais cando se aprobe. O anuncio facíao Yolanda Díaz na Coruña. Vamos a presentar un recurso de inconstitucionalidad por invasión competencial. El señor Rueda, digamos que mata dos pájaros de un tiro. Por una parte está, fíjense, poniendo en cuestión la profesionalidad de los sanitarios y sanitarias públicas. En segundo lugar, poniendo en cuestión la propia gestión suya de la sanidad gallega. A conselleira de Política Social e Igualdade denuncia que o Executivo impón de forma arbitraria o reparto que fai dos menores inmigrantes entre as comunidades autónomas. O Ministerio incrementou a 940 o número de menores que ten que acoller Galicia. Galicia xa lle dixo que estamos dispostos a acoller menores migrantes, pero sempre dentro da nosa capacidade residencial. E o Goberno de España pretende continuar facendo ese reparto, pois imposto ás distintas comunidades autónomas, enviando nos menores estranxeiros non acompañados a comunidades autónomas que nestos momentos non temos capacidade residencial e, polo tanto, non temos capacidade de acollida. Gracias por habernos cambiado la forma de mirar, de hablar y de quedarnos. Porque retornar no siempre volver a un lugar. A veces retornar es volver a una parte de una misma que no sabías que estaba aí. Escoitábamos a Maite, unha galega nacida no Uruguai que está estudando un mestrado na Universidade de Santiago cunha bolsa da Xunta. Como elas son xa case 2.000 os mozos e mozas galegos do exterior que completaron a súa formación na terra da que saíron os seus pais ou avós, a maioría, ademais, decide quedar. Esta oportunidad no es solo un renglón en nuestro currículum, es la certeza de que Galicia no olvida a los que se fueron. Y nosotros, los que llevamos la memoria en la sangre, por fin tenemos el lugar donde volcarla. Maite é da última promoción de bolseiros do exterior, como Alejandro, que cando a situación se complicou en Venezuela, deixou a Universidade de Caracas para estudar unha FP en Ferrol. Mi familia siempre me decía que mi abuelo desde el más allá estaba cumpliendo sus sueños a través de mí. Estas axudas non só benefician os alrededor de 2.000 estudantes que a recibiron, senón que fortalece o conxunto da sociedade galega, facendo dela unha sociedade máis inclusiva, aberta, plural e dinámica. Porque o 80% deles deciden quedar aquí, que é un dos obxectivos desta iniciativa. Esa Galicia calidade que queremos facer entre todos necesita de todo o mundo.
necesita de savia nova, a que veña xente nova, a que veña xente con ganas, a que veña xente preparada que fai medrar este país. Alfonso Rueda lembra que os retornados tamén contan con axudas para instalarse e di que traballan para facilitar a homologación de títulos. E xa está aberto o prazo para solicitar os bonos que lles permiten aos mozos de 18 anos percorrer Europa de balde. É grazas a unha iniciativa da Unión Europea da que se benefician uns 4.000 rapaces en España. María, a iniciativa sae anualmente. Cales son os requisitos que hai que cumprir? Pois a primeira condición é ter 18 anos, exactamente mozas e mozos nados entre o 1 de xullo de 2007 e o 30 de xuño de 2008. Despois, atención, hai que inscribirse antes do 22 de abril no Portal Europeo da Xuventude e superar un breve cuestionario sobre a Unión Europea. Os seleccionados, como dis, case 4.000 en España e 40.000 en total, poderán viaxar gratis en tren por toda Europa durante un mes como máximo ata setembro do próximo ano, escollendo as súas propias rutas e, ademais, con descontos para o aloxamento, o transporte público ou a comida. Toda unha oportunidade que ofrece a Comisión Europea para que a xuventude coñeza o noso continente e viva a súa primeira experiencia internacional. Grazas, María. O ministro de Función Pública, Óscar López, sae en defensa do de Transportes na súa visita hoxe a Galicia. Trasladoulle o seu apoio despois de coñecerse o informe que revela que en Adamuz a vía estaba rota 22 horas antes de producirse o descarrilamento do tren. Se ha puesto al frente de la investigación del minuto 1 y de las explicaciones y creo que seguirá dando, como ha estado dando hasta ahora, todas las explicaciones y, desde luego, respetar esa investigación en curso. Un xulgado de Andorra investiga varios futbolistas españois por un posible contrabando de reloxos de luxo. Entre os imputados están Carvajal, Silva ou Cazorla. Mercaban os artigos nunha empresa de Andorra que non declaraba os impostos das operacións. A Garda Civil estalles enviando requirimentos a 7 futbolistas españois para que vayan declarar a un xulgado de Andorra. O magistrado andorrano sospeita que os reloxos que mercaron nunha empresa do Principado foi en realidade un mecanismo artellado para eludir o pago de impostos. Os involucrados son todos futbolistas ou exfutbolistas da Primeira División, como Dani Carvajal, César Azpilicueta, David Silva, Santiago Cazorla, Juan Bernat, Giovanni Lo Celso e Tomás Partey. Segundo a información publicada por el diario.es, o xuiz atribúelles a compra de 16 reloxos das marcas Rolex e Patek Philippe, valorados nun 1.300.000 euros. Eses reloxos foron importados de España por un empresario de Andorra que está detido desde outubro do ano pasado por contrabando e branqueo de capitais. A máis dos futbolistas, investigan tamén outros 7 particulares e empresas españolas que lle venderon os reloxos á compañía Andorra, que lle lo revendeu logo aos futbolistas, para eludir así o pago do IBE. A nai do neno de 4 anos asasinado na Garrucha, en Almería, culpa dese crime a súa parella. Os dous permanecen acusados do crime do menor e o xuíz deberá decidir se continúan ou non en prisión provisional. 4 meses despois de que aparecese o cadáver de Lucas, de 4 anos, nunha praia da localidade almeriense de Garrucha, a nai do pequeno decidía rachar o seu silencio cunha declaración voluntaria diante da xuíza que instrue o caso. Na súa comparecencia, a muller responsabilizou a súa parella, tamén en prisión provisoria, da morte do menor. Segundo a ampliación da autopsia coñecida este mesmo mércores, o pequeno morreu a causa dun traumatismo violento no abdome. Sigo igual como sin entender muchas cosas, porque una cosa es que tú estés paralizado de miedo y otra cosa es no defender a tu hijo. Entonces, no sé hasta qué punto estaría tan bloqueada. A comparecencia da nai de Lucas e a súa parella nos xulgados tiña como obxectivo tamén decidir se se prorroga ou non a prisión provisoria de ambos. A muller, en estado de xestación avanzado, chegou en ambulancia á sede xudicial e regresou no mesmo vehículo ao cárcere onde agarda a decisión da xuíza sobre as medidas cautelares. E a Garda Civil desmantelou a banda criminal escocesa máis violenta das últimas décadas nunha redada que se estendeu por 3 países. Hai 14 detidos e unha vintena de investigados en Málaga e Barcelona. A banda tiña o seu centro de operacións na Costa do Sol. Alí branqueaban cartos procedentes do narcotráfico.
Dende mañá endurecense as penas pros delitos leves, o roubo dos móviles, por exemplo, cando se cometen dun xeito reiterado. Iso é o máis relevante da nova lei de multirreincidencia. Ata agora os furtos de menos de 400 euros pois tiñan tan só unha multa, pero con este cambio van a implicar cárceres se o delincuente comete máis de 3 e ata 3 anos de prisión é a pena a que se pode enfrontar. Bastantes máis anos de condena ten por diante Caio Amaral, un dos condenados polo crime de Samuel Luís, que cumpre 20 anos e medio no cárcere de Monterroso. Agora, ademais, investígano por un delito de lesións por participar supostamente nunha liorta nese centro penitenciario. E xa hai condena para un dos atracadores que asaltaron a casa dun home maior en Carballo con moita violencia. Aceptou unha pena de 8 anos. Reyes. Sí, inicialmente enfrontábase a unha pena de 13 anos de cadea por un delito de roubo con violencia e outro de detención ilegal. Porén, antes da vista oral, a defensa e a Fiscalía chegaron a un acordo e tras recoñecer o procesado os feitos foi condenado a 8 anos de cadea por estes dous delitos e tamén a unha pena de multa polas lesións causadas. Cun simple sí, o procesado recoñecía os feitos polos que era investigado. A Fiscalía acusábao de asaltar violentamente canda outras 3 persoas esta vivenda da parroquia carballesa de Sofán. O propietario, un home de 75 anos, ameazárono con dispararlle, atárono e roubáronlle cartos e xoias. Recoñeceu os feitos e reparou incluso parte do dano causado, o cual supuso na práctica unha rebaixa considerable da petición inicial que tiña o Ministerio Fiscal. A Fiscalía pedía para el 13 anos de cadea, porén, antes da vista oral, valorou que durante a execución dos feitos, tanto o investigado que sentou no banco dos acusados como as outras persoas que o acompañaban tiveran o cuidado de evitarlle danos físicos á vítima. E destacou tamén que non consta que no asalto se empregase unha escopeta ou pistola. Todo isto influiu á hora de rebaixar a pena. Quedan 8 anos, dos cales leva un ano prácticamente preventivo, quedanlle 7, queremos que con as ventaxas que te pode ter a nivel penitenciario podría optar rapidamente, se non rapidamente, a medio prazo un tercer grau. A sentenza foi declarada firme. E hai sentenza para os dous irmáns de Negreira que tentaron matar o seu pai dunha malleira. A Audiencia Provincial condena cada un a case 5 anos de cadea, 6 de internamento psiquiátrico e 7 de liberdade vixiada. O tribunal aplicoulles unha eximente parcial porque os dous teñen trastornos mentais e deixaran a medicación cando agrediron o pai. Chegaron a golpealo cun tallo e cunha pá. O que queda arquivado é o caso de Pablo González, o vigués que se queimou a gorxa e o estómago ao beber auga contaminada con sosa cáustica nun restaurante. O problema é que a xustiza non é quen de sinalar un responsable. Pablo non está de acordo coa investigación. A Pablo González a sentenza caeulle como un xarro de auga fría. A mí lo que me parece más sorprendente es que no se hayan valorado todas las posibilidades y que se deje ahí de manera un poco abierta y sin un culpable valorado en sí. Nela, a Suiza conclúe que na botella de cristal con auga había sosa cáustica e considera que a orixe da neglixencia estaría no propio restaurante. Atribúe o sinistro a un evitable e previsible erro humano e decreta o arquivo da causa o non poder identificar o responsable. Sí, me llama la atención es que no se ha llamado ni a declarar a la embajadora cuando nuestro abogado hizo un informe para que se solicitara que declarara y se investigara esa posibilidad. Pablo sufriu queimaduras severas no estómago e no esófago logo de pedir auga con gas embotellada nun restaurante de Vigo. Estivo 20 días ingresado no hospital e na actualidade ten que someterse a revisións periódicas. Porque a partir de ahora tengo que hacer una gastroscopia anual porque tengo un alto índice de riesgo de padecer cáncer de esófago por la ingestión de sosa cáustica, es unha secuela que te queda. A magistrada non apreciou fallos na planta embotelladora nin na distribución. Pola súa banda, Pablo continuará pola vía judicial para que se reabra a causa e se identifique o responsable. Un incendio arrasou a nave dunha multinacional tecnolóxica en Sada. Colapsou parte do teito e mesmo houbo que desaloxar un motel. Alejandro.
Sí, pois hai uns minutos achegábanse ata aquí os bombeiros de Sada porque reaviváronse algúns rescoldos, pero dábase por estabilizado este incendio, pero como poden ver agora mesmo en directo están os bombeiros xa para comezar a refriar esta zona. Un incendio que comezaba contra 1:15 desta madrugada e que arrasaba parte desta nave, unha nave que se empregaba sobre todo como taller, almacén e tamén saída de material e como poden comprobar agora mesmo en directo quedou totalmente calcinada. Ata aquí movilizouse un amplo operativo con bombeiros chegados dende diferentes localidades, dende aquí dende Sada, tamén dende Ventazos, Arteixo e A Coruña. Agora estáse a investigar cal puido ser a orixe deste lume, mentres dende a empresa están avaliando xa os danos. Contra 1 da mañá iniciábase o incendio que afectou a boa parte das instalacións de Trisón no polígono do Espírito Santo, en Sada. De inmediato trasladáronse ata a sede desta empresa tecnolóxica os servizos de emerxencia que conseguiron controlar o lume un par de horas despois, aínda que continúan arrefriando a zona. A nosa chegada xa vimos gran cantidad de fume e que esa fachada xa estaba completamente rota os cristais, o lume xa salía polo tellado. Rapidamente solicitamos colaboración de outros medios como o Parque Comarcal de Bombeiros Arteixo, como o SEN de Servicio de Emerxencias de Oleiros e colaboración cos bombeiros municipais da Coruña. Polo de agora descoñécense as causas deste lume que lle afectou a zona de almacenamento e taller. Os danos materiais causados son importantes, pero afortunadamente non hai danos persoais. É unha zona de almacenaxe, tamén de taller, máis ou menos, algo menos do 50% das instalacións foron afectadas. Bueno, xa che digo, ahora evaluando, a parte importante que non hai ningún dano persoal. A magnitude do lume mobilizou un importante operativo e tamén foi preciso desaloxar por precaución un establecemento hoteleiro próximo. Cando as estanterías colapsaron, moito dos lumes quedaron na parte de abaixo, quedan tapados, é moi complicado acceder a eles. Tamén tivemos que tomar a precaución, a Garda Civil evacuou un hotel que está pegado ás inmediacións. Os equipos de extinción continúan no lugar para evitar que se reaviven as lapas. A empresa traballa tamén no restablecemento progresivo da actividade para volver á normalidade no menor tempo posible. E atendan o asalto que sufriu o Centro de Saúde de Carballo. Rebentaron a porta e forzaron a máquina de vending. Todo para levar, Xoel, un botín ben cativo. Sí, Marta, unha botella de auga e a pouca recadación que tiñan esas máquinas, arredor duns 100 euros. Os traballadores deste centro de saúde decatáronse dese roubo a primeira hora da mañá cando viron esa máquina esnaquizada e tamén esta porta de acceso totalmente reventada. Habería que preguntarlle ao ladrón se pagou a pena este roubo porque mentres o facía resultaba ferido polos cortes de varios cristais. De feito, o rastro de sangre vai dende o interior pasando por un charco na porta e algunhas pingueiras que aínda quedan, como poden ver, na beira rúa. Ese home xa foi identificado pola Garda Civil en este centro de saúde, xa están subsanando todos os danos. Máis cuantioso ia ser o botín dun roubo en Sevilla, finalmente frustrado. Os ladróns apañaran 2.000 kilos de laranxas dunha explotación agrícola de Olivares. Pero a Garda Civil pillounos na hallada cando viron que o valado da leira estaba cortado e que había varias persoas dentro. Detiveron os 3 ladróns e devolveronlle a froita ao seu dono. Moitas das empresas dun polígono industrial da Coruña e o de Pocomaco víronse obrigadas esta mañá a parar a súa actividade. Todo porque falta luz dende pasadas as 10. Hai máis de 200 clientes afectados. Sabela, cal é a situación nestes momentos? Marta, hai unha avaría recoñecida por Naturgy e que está en proceso de subsanación. Están reparando esa avaría, pero hai moitas naves industriais das preto de 400 que hai aquí neste polígono de Pocomaco da Coruña que están tendo problemas de subministración, como elas esta. Ahora está saindo este camión, pero nesta nave non teñen luz desde as 10 da mañá como moitas outras de aquí. O corte do suministro está afectando, entre outros, por exemplo, a naves de logística, a naves de transporte, e aquí vemos no interior desta nave está a oscura, tratan de traballar como poden para sacar os pedidos que xa estaban acumulados e anotados de días e de horas atrás, pero que nos contan aquí, en outras naves tamén de aquí de Pocomaco, é que o
máis complicado quizás sexa traballar mañá porque hoxe non están entrando eses pedidos, non funcionan os ordenadores, non hai luz, e traballar nestas condicións, ademais de complicado, en moitas destas empresas é absolutamente imposible e inoperativo. Tamén hai empresas de hostalería de aquí do polígono que por mor desa falta de luz están tendo tamén moitas complicacións para poder servir os seus clientes. De calquera xeito dicimos, Naturgy sí que recoñece esa avaría e está en proceso de subsanación, pero desde as 10:30 da mañá está vendo problemas aquí no polígono. Pois paciencia, á espera de que se solvente. Volveron o sol e a calor e compre aproveitar porque este tempo vai nos durar 2 días e dígollelo literalmente. Imos pasar do verán ao puro inverno dun día para outro. Un par de exemplos para que visualicen como van caer as temperaturas na fin de semana. En Ourense pasarán dos 30 graus que son os previstos para este venres, a apenas 14 durante a xornada do sábado. E en Santiago espérase que se pase dos 27 graus aos 11. Ademais, a sensación de frío vai se intensificar o domingo, porque o día vai amencer xélido. Galicia pasará en cuestión de 48 horas do verán ao inverno. Manda carajo, que haxe que ir outra vez a poñer o chaquetón. Unha montaña rusa, andamos así, non vai ben. Lucirá o sol hoxe e mañá e acadaremos temperaturas moi altas, próximas aos 30 graus en moitos puntos de Galicia, pero a partir do sábado volve a chuvia e caen os termómetros. Pasamos, por así decirlo, de temperaturas elevadas, máximas que poden superar os 25 graus en moitos puntos de Galicia, a temperaturas que van a quedar en moitos puntos de Galicia por baixo dos 15, máis próximas aos 10 que os 15 o sábado. As temperaturas mínimas pasarán a ser as máximas, unha situación anómala propia desta estación. Hai que abrigarse. Estamos nun tempo en primavera que anda cambiando seguido. Pues quizás o máis anómalo ou menos habitual que tivemos na Semana Santa foi a persistencia da situación, esos episodios de temperaturas elevadas tamén. A causante é unha masa de aire polar ao norte de Europa que afectará o oeste da península. Se o domingo moitos daban o primeiro baño deste ano. Foi unha playa, de feito. Unha pena, pero bueno, que nos quiten lo bailado. Unha semana despois cambiaremos os parasoles polos paraugas e a neve volverá a moitos puntos de Galicia. Ese baixón de temperaturas vai facer que a cota de neve descenda ata 1000-1100 metros na xornada do domingo. Este aire frío tamén terá as horas contadas. A metade de semana veremos de novo o sol e as temperaturas volverán a estabilizarse. Neste tempo aumenta o uso de protectores solares e tamén dos produtos para potenciar o bronceado, pero ollo porque non todos son seguros. Estánse poñendo de moda uns sprays nasais que prometen bronceado ao instante, pero que teñen riscos importantes para a saúde. Son inhaladores con melatonán, unha substancia sintética que incrementa a produción de melanina e fai que te poñas moreno sen tomar o sol. Non os atopamos en farmacias, véndense por internet e nas redes sociais, publicítanos. Me parece estrambótico de todo ter que tomar unha para poñerse moreno. Bueno, son modas, ¿no? De toda la vida, si quieres ponerte moreno te compras un bronceador, quemas zanahoria. Yo creo que la gente tampoco está entendiendo como el impacto que puede tener eso en la salud. Náuseas, dor de cabeza, fatiga, hipertensión. Unos riscos que son perfectamente coñecidos, que poden ser o desarrollo de tumores moi peligrosos que poden pôr en risco a nosa vida. Por iso os dermatólogos son rotundos. Obviamente nos desaconsellamos o uso desos fármacos tanto a nivel de spray nasal ou inyectable ou en pastillas. Ningún desos medicamentos debe usarse para ese tipo de indicación. También conocida como la droga de la Barbie, que lo que promete es darte un bronceado rápido. Se extiende por los anuncios publicitarios de TikTok e Instagram y son bastante peligrosos. Sí, hay bronceadores que son más baratos, me refiero, y más sanos, no entiendo. Creo que é unha forma bastante mala que afecta a salud, para min totalmente innecesaria. Para poñerse moreno, recomendan autobronceadores en crema que sí son seguros ou exposición solar o menor tempo posible e sempre con protección 50. En a era da inteligencia artificial volve o gusto polo natural sen retoques nin manipulacións. É o espírito que hai detrás dunha elevada demanda de cámaras dixitais as típicas dos anos 2000 que se están revalorizando no mercado de segunda man.
As que nos deixan as cámaras do cambio de século son imaxes irrepetibles, unha instantánea no Obradoiro en que se move o fotógrafo porque non hai zoom, a praia das Catedrais sen filtros, ou esa maneira de suxeitar a cámara en horizontal e a dúas mans. Eu, por exemplo, utilizo as de meus pais, de cando eran novos, entonces pois é un recordo de que é algo que utilizaron eles, entonces sigo utilizando eu e queda pois na tradición. Están volvendo tanto que xa se disparou o prezo no mercado de segunda man. Algúnas estarán máis de 100 euros seguramente, pero tamén depende da que collas e tamén depende o que ti queiras. Imos a unha tenda de segunda man para comprobalo. Quitanche das mans, xa non que chas quiten da man, sino unha cámara que fai 2-3 anos vendías en 15-20 euros, hoxe pois 80, 100, incluso 200 euros. Este modelo de 2003 sobe dos 200 euros. O maior inconveniente son as tarxetas de memoria. Estamos acostumbrados, tú hoxe un móvil ten 2 teras, ten 1 tera, ten 512 gigas, as tarxetas de memoria destas cámaras pois son de 64, 32 megas. Que é o que busca entón a xeración Z nestas cámaras máis vellas que a eles? Recolle mellor a imaxe, non sei, eu penso que ten o toque vintage, que se leva moito agora. Moitas persoas descobren que son autistas xa na idade adulta e a maioría das veces sabeno a raíz de que lles diagnostiquen un fillo. Detectalo axiña serve para desenvolver habilidades que melloran moito a calidade de vida. El reto más importante es el diagnóstico precoz. As asociacións de pacientes teñeno claro, sobre todo ao comprobar como a prevalencia dos trastornos do espectro autista se multiplicou por 10 en 20 anos, simplemente porque estaba infradiagnosticado. Adaptamos un cuestionario para detectar o camuflaxe de trazos autistas que a día de hoxe está tendo moita aplicabilidade porque en España non o había. Agora poden detectar os casos camuflados e hai máis entre as mulleres porque nelas é maior a presión para encaixar. Cun enorme sobreesforzo, observan, imitan. Non pode amosarse como é realmente, hai unha perda de autoestima. Por exemplo, eu agora nunha entrevista teño que, parpadear, mover a cabeza así un pouco, como para que non pareza un robot, non? É unha forma diferente de percibir o mundo, non? Desde os que pasan desapercibidos pero cunha gran presión que lles provoca sufrimento ás persoas que apenas poden levar unha vida funcional sen axuda, o espectro autista é moi amplo. Os Asperger, por exemplo, están moitas veces asociados ás altas capacidades. Para nosotros es un honor que decimos nos llame, que esté pendiente de nosotros, sobre todo por la parte humana. Un de cada 100 nacementos é un TEA. A xenómica e a psicoloxía lograron xa grandes avances no diagnóstico para que as súas vidas sexan mellores. Xa chegamos aos 25 graus en zonas da metade sur de Galicia. É certo que nas próximas horas poden medrar algunha nube e deixar algún chubasco esporádico. Pola contra, no norte, hoxe con temperaturas algo máis cativas, tenden a ascender mañá. Temos que estar pendentes non só do nordés, que deixa en aviso esa zona do litoral da Costa da Morte, tamén das brétemas, que xa nos acompañaron durante a mañá e non acaban de despegarse de zonas da Costa da Coruña e tamén de Lugo. Fíxense o contraste evidente, como lles comentaba, mañá ascenden no norte, pero hoxe hai claro o contraste, 16 de máxima na Coruña, 27 de máxima en Ourense. Como sempre, despois desa información deportiva, contamos ese contraste que nos ven para os próximos días. Esta que ven é Sofía, a pequena fembia de camelo salvaxe que acaba de nacer nun zoo inglés. Agora vémola moi frágil, pero de adulta vai poder chegar a medir 2 metros e será capaz de resistir condicións extremas. E se van visitar, por exemplo, a Sofía, poden completar o plan moi preto dali cunha exposición que tamén ten nome de raíña. No Palacio de Buckingham abre mañá unha mostra que percorre a longa vida de Isabel II a través da moda. Son máis de 200 pezas, algunhas nunca vistas polo público. Gocen desta tarde tan luminosa con esas imaxes. Despedímonos. Ata mañá.